Ola, imaginemos, porque isto é unha ficción, é completamente irrealista total, non pasa eso nunca no mundo. Pero imaginemos que o Estado español, o exército español, lle manda un ultimátum a Xunta de Galicia dicindo que lle dá 24 horas a 1.300.000 personas da provincia de Lugo e a Coruña, por exemplo, no norte de Galicia, para deixar Galicia, ese millón e pico de personas, porque de todas maneiras dentro de 24 horas o exército español vai descargar millóns de bombas de toda a clase e destruir totalmente, arrasar as dúas provincias galegas. E a comunidade internacional, evidentemente, pois, ainda por riba, trata a esa xente, que de todas maneiras vai morrer, como terroristas. Pero eso é, non sei como a mí se me ocorreu esa cousa na cabeza, porque eso non pasa en ninguna parte do mundo, porque esa comunidade internacional pois continuaría vendendo armas para defenderse a Ucrania, porque a Ucrania é diferente, a Ucrania é máis importante. Entonces, que pensas? Se non for a ficción, é que a comunidade internacional te trata de terrorista depois de que os outros te queiran asesinar. Que pensas? Que te parece? Habrá que preguntarlle a un cidadano de Palestina que pense ele disso.